Hoxe temos unha nova entrega de Fauces e Fentos con Pablo Compañó e Santiago Silva, expertos en plantas e peixes e que hoxe nos van dicir cal é a diferencia entre un terrario e un xardín eterno. Pois, bueno, as diferencias basicamente son poucas, é dicir, os dous están dentro dun recipiente de vidro, están totalmente pechados. O xardín eterno normalmente son xa plantas que están en estado inerte, non? Pois aquí temos unhas que son unhas flores, etcétera, que xa están deshidratadas ou teñen algún tipo de tratamento. Estos tamén. Esto sería un xardín eterno, por exemplo, esto que Esto temos sería aquí? un terrario, es un terrario, directamente. ¿vale? Eso é. Entonces, casi todos son terrarios, a excepción deste que hai por aí, que é xardín eterno, que xa non tería ningún tipo de mantemento, é meramente estético. Para que duren para sempre, hai que evitarlos poñer cerca da luz solar, iso que é importante, e que non coñan humidade, porque senón tenden a podrecer. Para un segundo. Aquí hai plantas carnívoras. Se non metas o dedo. Ten cuidado porque pechan. Parecen, Sí, parecen e son. Sí. Unha delas son reactivas, é dicir, no momento que toca aí na plantiña, pecha. E a outra, ten cuidado, e a outra non, a outra funciona con un atrayente. Os mosquitiños van aí adentro e xa se quedan aí dentro impregnados, se quedan aí pegados. Entón o terrario pode estar aberto ou pechado, pero o xardín eterno sempre está pechado. Iso é, xardín eterno sempre pechado. Os terrarios son opcionais, depende un poquinho do tipo de planta que queiras, podes elexilos abertos, elexilos pechados. Os pechados normalmente tenden a ser moito máis autosostibles, porque ao final eles aí son como un pequeno ecosistema que fan un poquinho o ciclo natural da auga, coa calor, pois a auga evapórase. Xestionando así mesmo. E son ideais para xente como a min que por exceso de amor e de rego acabamos matando todas as plantas. Iso é verdade, porque estes non fai falta nin regalos ni nada. As plantas mantéñense por sí mesmas, Esa era a idea. Xo trouxamos un pouco pensando en ti. A idea era esa, sabes? Sabíamos... Mira, o objetivo é que collan un poquinho de condensación. Eles, con un poquinho de luz indirecta, tenden a coller temperatura, condensa e as mismas gotas volven outra vez a caer, está facendo totalmente un ciclo autosostible. Entonces son como un exemplo de como a vida ocurre nun espacio pequeniño. Como ter un cachillo de bosque na casa, Os terrarios tamén. Eu xa puxen as luvas, parece que son a única que quere traballar. Pensei que ia roubar algo, pero non, estás para traballar aquí. É que sempre que veñen Santi e Pablo poñennos a traballar, porque entendo que imos facer non sei se un de cada ou polo menos un terrario, algunha cousiña imos montar, non? A ver, a idea é facer un terrario, que poida quedar aquí, e que sexa parte aquí un pouco do plató, e que todos vos fagades responsables. Como dá un pouco de traballo, podedes estar un poquinho despistados, que non pasa nada. 10 días dámoslle. 10 días o terrario. Esa é a idea. Pois se queredes arrancamos, Veña, pois empezamos. Pois mirade, o primeiro paso é sempre poñer a parte abaixo, nós poñemos pizarra porque é super inerte, non aporta ningún tipo de tal. Entón, se colles unha poquinha pizarra, este é o teu terrario. Ou seja, que isto é como facelo Belén. Bueno, pode ser algo similar. Porque musgo tamén soen levar este tipo de... Sí, o musgo normalmente é a última capa. É dicir, basicamente o objetivo do musgo é que conteña humidade, que favorezca, digamos, que o ecosistema pois traballe por si mesmo, e sobre todo o musgo, hoxe vamos a deixar posto, pero precisa, pois eso, de 3-4 semanas para arraigar no terreno e, digamos, colonizar ben o espacio. Pero o musgo debémolo comprar, non? Porque coller está prohibido. Sí, iso é, ten que vir de algún tipo de productor. Normalmente, estes musgos en concreto veñen de Holanda. O sea, onde encontramos os produtores totalmente certificados onde poder traelo. Entón, non é musgo kilómetro cero en este caso. A parte de abaixo, iría con as lascas de pizarra. O seguinte paso é botarlle un poquinho de carbón activo. O carbón activo é a clave do terrario. Parece unha tontería, pero basicamente evita que surdan os fungos... Espallámolo, non? Iso é, tiralo aí, é unha capa pequena, e sobre todo fai que calquer tipo de auga que poida caer da condensación se filtre automáticamente. Entón, permite que o terrario estea constantemente e se convirta logo xa nun xardín eterno, e colla ese largo plazo. Fálase de que o xardín eterno que máis dura leva 30 anos pechado. Entón, isto é un poquinho a idea de todo isto. Pensei que fora tan eterno, a verdade. Eterno. E se lle sobra un poquinho de carbón activo, é fantástico como a mascarilla. Bueno, eu aí xa non teño tanta tal. Bien, seguimos. Seguinte paso sería aportar o substrato xunto con perlita. Aquí facemos unha mezcla. Aquí, Santi, xa trouxemos nós un poquinho as cosas preparadas de haber feito da casa. A perlita ten que ir totalmente húmida. Ai, sí, está humedecida. Iso é, e a terra vai ao 50% cada un. Entonces, a idea disto é que a perlita actúe como unha pequena esponxa. Entón, nós, encima das lascas de pizarra do carbón activo, vamos a poñer unha esponxa de substrato que absorba agua cando hai exceso e que deixe pasar e a deixe caer cando pois fai un poquinho máis de falta ou que sexa un poquinho a idea. Entón, agora, mezclámolo ben e tratamos de apretar e facer unhas pequenas boliñas cando poida, facer como unha bola de la fuerte. Como se fixéramos croquetas, pero con... É dicir, unha cousa así, pero isto queda en forma de boliña. No, e agora, ti traelo aquí adentro, así cando teñes un poquinho apretadiño, e desfalo directamente. Ah, vale. O objetivo é quitarlle a humidade un poquinho. Vale, non ten que quedar coa forma, vale. Unha vez o teñamos aquí...
outra vez esmagámolo, non? Eso, aí desfacelo todo. Vale. E ir aportando poquinho a pouco para que vaya facendo aí esa esponxa, non? Que é un poquinho o obxectivo. Mientras tanto, si queredes, imos poder aquí a traballar un poquinho ao compañeiro, porque estamos aquí, xa que ten os guantes Puxo as postos. luvas de postureo. Entonces, a idea aquí é cortarlle por lo menos un tercio así por abaixo. Isto é un ficus, non? Isto é un ficus ginseng. Entón, é das Como ginseng? É un nome varietal, é das plantas máis duras que hai, sobre todo se alguén quere facer un regalo de tipo bonsai ou algo, totalmente recomendable porque, vamos, aguanta casi o siguiente unha planta de Hai plástico. que lixeirar un pouco este cepellón. Eso é, o que estás facendo é perfecto. Entón, simplemente ir alixerando un poquinho e cortando un pouquiño de raíz, non pasaría nada. O obxectivo é sacarlle a terra que trae aí de forma nativa para que contacte directamente con esta terra que é un poquinho máis de esponxa e fai un pouco de labor máis de drenaxe. Estamos poñendo esto... Está bonito esto. Notase que tes experiencia, Juan Fuente. Sí, vou dicir, o récord do Xardín Eterno está en 30 anos. Eso A min duroume... Era precioso, era un espectacular. 15 segundos. No, 2 meses botou. Ah, bueno, pues 2 meses. Pero porque algo fixen mal, ves? Cando vía condensación, preocupábame, abríao e aí fixen mal, verdad? Eu creo que sí, é dicir, o ideal é que... Puxose creativo. Eso é. Puxose creativo. Aquí é que hai que seguir paso a paso o que nos van dicindo. Xa botamos isto, non lle chorei o sustrato, está ben así, non? Perfecto. Agora, Vale, pois. según Juan vaya rematando coa súa Pablo ten disección... como ten que quedar. Pablo ten... Juan, inspírate. Mira para Pablo. Para Santi, perdón. Para Santi, perdón. Tú quítale. Así ten que quedar. Meterlle en Deste tixeira. sin medo. Hai que meter en tixeira, veña. Día de Coas peluquería. más se fai Ah, falta. sí, me gusta. Agora sí, esta era a idea. É que ele non é estilo fino, a Sí. él gustalle ir ao bravo, Só aí unha está. aperta especial para nosas compañeiras Sara e Noa. Que van ter Agora que me encargo recoller disto, isto, coitadas. Bueno, falabades antes da condensación. Cando vexamos condensación, Aí quer va. decir que está traballando ben. Aí non hai que aportar auga, hai que deixalo. Se en algún momento vemos que non ten condensación, aí onde hai que abrir é pulverizarlle un poquinho de auga. Pode ser unha vez cada 3 semanas, 4 máximo, nunca máis. Adentro, Raquel, sin problema Directamente, ningún. sen medo, Adentro facemos un boquiño. iso, Queres axudarte a pinciña esta, mellor? Non sei se vas aí cómoda. Para que xa te Entón, facer para oco. recrear Facer un este... poquinho hueco e a planta collela un pouco... Si non te has metido o brazo aí xa como... O meu colle o brazo, Pois, tamén xo digo. adentro, aí, sin problema. Voulle meter postureo. Veña. Para recrear este ecosistema, supoño que haberá que poñer cousas que sexan compatibles, ¿no? Que aguanten humedad. A idea sí, é dicir, cando nos decidimos como vamos a facer, Ai, que ben lle apostamos quedou a un a él. tipo de planta, é dicir, sobre todo, se vai ser cerrado, ten que ser un determinado tipo de plantas que lle guste o entorno húmedo, etc. Nos aí sempre arrancamos normalmente con un ficus ginseng e logo poñemos fitonias, unha nertera, plantas que lle gusten moito a humedade. Toma, Raquel. Fitonia dentro. Outro. Aí Que che estamos. parecía que non tiña faena, non? Outro máis. A ver, espera, a ver por onde. Por aquí. E logo vexo que tamén temos outras cousiñas por aí para ir engadindo. Claro, a idea agora é conseguir poñer as plantas dunha forma que vos guste, controlado, no centro, e logo suele ser rematar a parte de arriba, a parte superior, cos musgos e con algún tipo de árido. Aquí é meramente estético, non? Ah, Pois hai vale. xente que lle pon grava volcánica, tal. Nós aquí trouxemos 2 exemplos, pero para que vos podades facer unha idea, é un poquinho... Hai que dicir que o que imos quedar é co que está facendo o Santi, eh? Vale, Tamén hai que confía, dicir, no. tamén hai que churro. dicir que Juan Fuentes probablemente tiña un futuro prometedor como perruqueiro, Sí, porque sí. eu vexo Solo llevo así... que Canino, Sí, perruqueiro canino. Bueno, isto xa vai collendo xeito, sí, home, sí. Que facemos agora con isto? Bien, eu metería esta outra plantiña que queda por aquí. Como se chama esta? Está bonita, eh? Sí, esta é unha nertera. Xa non dou Aí, feito aí, con para- tanta planta. Adentro. Pablo. Acabamos rápido e vamos con Sí? Burgo, si queres. Veña. Aí que temos. Aí, rápidamente. Vale. As tres están aí chantadiñas, Bueno, vamos eh? a comparar o que fixo Raquel Non. co que fixo Santiago. Sí, que está moi ben, Raquel. Cala, home. Están iguales. A ver, están en favor de Raquel, Santi, A min nunha mañá gústame. pode facer 30 ou Veña. 35 terrarios. O sea, Sí. él ten moita práctica, Claro. o sea, que tes un competidor... É que isto non era unha competición igualada. Pero bueno. A min gústame, Raquel. Sí, sí. quedando chulos. Sí, Pero botas un quedamos pouco con de ese, xenebra e un gin tonic Espera, fantástico. isto pónselle para adornar así un pouquiño... Xorantes. No, é agora, non? Sí, ahora ti, en unhas zonas musgo, en outras zonas as que non poñas musgo, Claro, tes nas que que non poñer poña pedra iso, directamente. pedriña, vale? Juan. Mira. Veña. Estame dicindo por aquí se o vou levar a casa. Non. queda aquí, queda aquí. Pois, Pues- o que é certo é que isto é unha maravilla, porque temos pois, uns elementos que nos van dar moita vida ás nosas casas, que Que son chulo. preciosos e que, como vedes, pois, son sinxelos a facer. É un entretemento familiar. Sí, sí. É algo que gusta moito a xente facer, tamén é que nos regala directamente, e logo hai un montón de variedades. Nós aí, por exemplo, trouxemos un de suculentas, que é para alguén que realmente quere dedicar tempo cero. Ese é moi apetecible, suculenta. Ese é super sinxelo, telo pois, nunha zona onde teña claridade, casi olvidarte
dele, de o mellor unha vez ao mes ir por ali e que lle caia un asustalo con un poquinho de auga. Eso máis que suficiente. E logo temos estos de aquí que son xa cerrados e aquí temos un feito que vai con auga, que sería o de adiante de todo, ese directamente está cheo de auga. Oxe ten pouca porque desbordábanos, pero eso está puramente en auga a raíz. Pois hai nos para todos os gustos. Sois para uns todas as artistas, casas. Pablo e Sí, Santiago. señor. Moitísimas grazas por amosarnos que un terrario e un bosque eterno e un xardín eterno e todas estas variedades. Aí están. Pois moitas gracias. Moitas grazas. Moitas Vamos alá. grazas. Eu tenía que facer como o cirurxán, non he sacado esto. Por favor, A ver, espera, que se quitamos. non te preocupes.